Hola, buenos días a todos y a todas. En primer lugar, bueno, agradecerle a la Escuela de Organización Industrial o feito de darnos la oportunidad de hablar de nuestro proyecto en un foro bueno, como este de innovación. Lógicamente, o de innovación, en principio, o proyecto, en todos los ámbitos del proyecto, sí que se reconoce pues como un proyecto innovador, y en ese sentido es un poco lo que voy a exponer, ¿no? Es decir, aquellos aspectos del punto de vista de una pequeña empresa, como puede ser el lugar de la Veiga, pues qué cosas puede aportar a innovación, e incluso qué es lo más importante, es decir, desde el punto de vista del sector de alimentación, pues que otras empresas pueden, bueno, ver en nuestro proyecto que fueron interesantes, claro, o fueron innovadoras, no se odia o siguen siendo, y que en ese sentido que puede repercutir o implementar otras empresas o el propio sector, es decir, aquellos aspectos que se pueden considerar positivos o que un apoyo importante cara a tener éxito no mercado, ¿no? Que se trata. Entonces, como comentaba Manuel, Lugar da Veiga constituíse no ano 2005, que é a sociedade, para poñer en marcha o que é o proxecto da Veiga Producción Responsable. Non? Un pouco, nos centramos a actividade na elaboración somos unha empresa que se pode dicir monoproducto, é dicir, elaboración de pan de larga duración, que nos denominamos como galleta mariñeira. Depois vos explico un pouco o origen e iso. Actualmente, o Lugar da Veiga pues, ten un capital social de 546.000 euros, para que situedes, que, e un pouco que vos comentaba antes, dentro do que pues, estaríamos falando dunha empresa, dunha pequena empresa. ¿No? Ten forma de, a nivel societario, sociedade laboral, polo tanto, os socios traballadores participan tamén no que é a sociedade. E, nese sentido, pois, actualmente hai 11 socios, forman parte de Lugar da Veiga 11 socios, dos cais 3 son capitalistas, é dicir, que non teñen nada que ver co que é o aspecto, bueno, a parte de producción, e 8 son socios traballadores. Dicir, que, a parte de ser socios a nivel social da empresa, pois, tamén participan na organización do traballo, é dicir, na parte productiva. E despois hai, e actualmente, pois, outros dúas persoas, traballadores que non son socios e que están actualmente, pois, a nivel de tipoloxía de relación laboral, pois, son traballadores temporais e que para o ano 2011 pois, se farían tamén socios. Non? E o investimento inicial, para que vos situedes, pois, estuvo en torno, aí incluindo tanto que a estrutura física, es decir, instalacións, maquinaria, etc., como o propio desenvolvemento do produto, en torno a 900.000 euros. Ese é un pouco... E continuando un pouco para situar o que é, por así decirlo, a ficha técnica de Lugar da Veiga, pues, a nivel de datos de facturación, no 2009 cerramos en torno a 400.000 euros, a previsión de peche deste ano está en torno a 525, e a previsión do 2011 en torno a 750. Aquí o importante non é tanto o volumen, senón como a progresión e un pouco partindo tamén de contextualizar o proxecto. Non? O mercado actual pois, está o 50% do noso produto comercialízase en Galiza, no resto está en torno ao 25%, e en Portugal outro 25%. Como vedes, para nós ten tanta... É dicir, Portugal... no ámbito comercial pois non diferenciamos a nivel de e de feito os esforzos pois foron tan importantes en Portugal como no resto do Estado porque entendemos un mercado igual de próximo co resto do Estado e centrándonos un pouco no que é a temática de hoxe os aspectos innovadores que pode incorporar da Veiga e que foron
e siguen sendo diferenciadores do, no, a nivel de proxecto, pois, por un lado, estaría a innovación relacionada co produto, e despois hai outro aspecto que para nós é tan importante, ou incluso pois, tanto ou máis importante co produto, que está o da innovación polo modelo de xestión empresarial. E aquí é onde eu entendo que Lugar da Veiga sí que pode aportar cousas con, ou, a través desta forma novedosa ou nova de organización do que é o propio proxecto cara ao sector. Decir, eu aí é onde máis realmente pues, entendería que poderemos, que podemos aportar. Non? E despois, bueno, está o outro aspecto, que é a incorporación de novas tecnologías ou tílas en conta, polo menos, ao proxecto. Lógicamente, se o comparamos con grandes proxectos, pois isto é ridículo, pero se contextualizamos e estamos falando de unha empresa pequena, pois é importante, non? Esa é un pouco a cuestión. Con respecto á innovación polo produto, é dicir, as galletas mariñeiras, tuveste esa oportunidade, polo menos, de velas físicamente, agora no café, e penso que hai un pues, que calquera persoa externa ao proxecto, un comprador dunha cadena dunha gran superficie, un comprador dunha tienda, un consumidor final que percibe a galleta mariñeira como un produto innovador ou diferenciado do que había no mercado anteriormente. Non sei se o que nos leva cando falamos de innovación, sin meternos no concepto e no que pode ser todo o que é a filosofía que hai. Ese para nós é o que realmente define un produto se é innovador ou non, se se percibe como tal. Porque pouco importa que a nivel como fabricante o presentes como produto innovador, se non se percibe, pois aí sería discutible, non? Esa innovación. O importante é que se perciba esa innovación no consumidor final. E neste caso sí que está sendo así. E nos, por exemplo, depois, ao final, pues, podemos falar máis das ventaxas que ten a innovación. Nos esta innovación de produto, pues, o que nos permitiu é, pues, facilitou-nos moitísimo o que é a entrada no mercado. Pois que un comprador dunha área comercial, dunha gran superficie, dunha central de compras, que perciba, é dicir, que unha empresa pequena como a nosa, desconhecida, unha marca desconhecida, que se non percibe ese produto como totalmente diferenciado que hai, pois sería moi difícil o que é a introducción, non? Mentras que unha vez que se presenta o que é o paquete da galleta mariñeira, pois automáticamente xa temos moito, moito ganado nesa reunión. Prácticamente, non sei, sabría cuantificalo, pero un 80% do esforzo a nivel de cara pois, estimular ao comprador para que prove o produto a nivel, bueno, de unha oportunidade ao produto nese grupo de distribución, pois un 80% tímolo conseguido solo coa presentación física do produto. E ese é moi importante. Sobre todo, se partimos, nos movemos no que é o sector de panadería, e o sector de panadería pois, móvese nos lineales grandes grupos de fabricantes, non? Pois, conocémolos todos, tanto nacionais como internacionais. Entón, calquera proxecto pequeno, pois, poñerse a elaborar un produto dos que xa hai no lineal, ainda que teña algunhas diferenciacións, ou, pequenas diferenciacións, ou en base que hoxe está moi, un pouco igual, pois,
a nivel de argumentación é fácil escoitalo, tanto aos proveedores que nos podemos tir como a calquera fabricante. Bueno, pero o meu produto ten más, perseguimos a máxima calidad. Bueno, pero son conceptos que é difícil, ¿no? É difícil despois que se que perciba precisamente o consumidor como algo diferenciado ou innovador, ¿no? Esa calidad que ti presumes, lógicamente, é moito máis difícil, ¿no? Entón, un proxecto como podía ser o noso sería moi complicado, ainda que a calidad imaginada, se facemos galleta María con a calidad do nivel da galleta mariñeira, e vamos a ter moito máis difícil, ¿no? Porque a galleta María está moi estandarizada e, lógicamente, todos os operadores do mercado se esforzan en transmitir a calidad do seu produto, ¿no? E nós teríamos moito menos posibilidades de diferenciarnos aí. Quen di eso, pois, o pan de molde ou pan tostado, non? Siga habendo nichos de mercado, pero, e lógicamente, ese nicho de mercado, pois, basicamente, veñen a través da innovación, pero, si, o escapar ás categorías existentes e crear unha nova categoría, pois, abre moito máis portas, lógicamente. Que facer unha extensión de línea da categoría. Entón, bueno, o orixen das galletas mariñeiras, o realmente o concepto, ven do que é un pan de larga duración, conseguir un pan de larga duración de forma natural. Ese é un pouco o concepto da galleta mariñeira. E eso realmente non foi inventado, é dicir, por Da Veiga, ni moito menos, e realmente esta necesidade de traballar con pans de larga duración e de forma natural, porque daquela non había non había posibilidade de recurrir a procesos químicos ou a añadidos químicos, etc. Pois os primeiros que se encontraron con esta necesidade foron os mariñeiros para enfrentarse a longas travesías oceánicas e conservar o pan durante esa travesía, é dicir, pan común, pan fresco, pois era enviado, enmovecía, etc., ¿no? Que a humedad que había no barco. Entón, a solución que buscaron foi o recocer o pan ou incluso facer tostas de pan de maneira que tuveran o menos humedad posible, o pan seco. E o pan tostado, pois, foi unha evolución dese concepto tamén, é dicir, de secar o pan para que se conservara. Pero do concepto que estamos falando é da cocción directa do pan. Non é un proceso de cocción anterior e despois o secado, senón a cocción directa dese pan. E, polo tanto, o que as características organolépticas e todo eso é totalmente diferente. Entón, realmente, un pouco, as galletas mariñeiras apoianse no concepto ese. Pan de larga duración e conservado de forma natural, non a base de añadidos químicos. Despois, a función básica, lóxicamente, trátase dunha, nos entendémoslo e así o presentamos como unha nova categoría de pan, igual que hai pan de molde, pan tostado, pan fresco, pan congelado, pois hai galleta mariñeira ou pan mariñeiro. Non? Entón, nese sentido, pois, sigue sendo a función básica da galleta mariñeira e do pan mariñeiro, pois, un alimento básico. Ou, polo menos, non sei co perfil que estamos traballando. É dicir, un pan que poda estar en calquera la cena de calquera familia na casa. Como alternativa, pois, a outros pans que hai no mercado. Como pode ser o pan fresco ou o pan de molde. Non? E, característica principal, a que vos comentaba, o de pan seco de larga duración e elaborado de forma natural, ou conseguida de forma natural, e depois a diferenciación, bueno, pois, a parte de esta, a propia forma, a crocante, é dicir, un pouco a diferenciación coas outras categorías de pan que podría haber no mercado. Esta forma, a crocantez, a resistencia á humedade, que non teñen, por exemplo, pan de molde ou pan tostado, e a facilidade do uso, no sentido que, bueno, pois, a nivel de usos pois, que pode ir, ou que nos orientamos, polo menos, ou que pode ir dicir, pois, desde comer sola hasta utilizar como base para acompañar pois, dulce ou salado, por marmeladas, patés, etc. Non? Bueno, pois, a facilidade de uso
É dicir, é un elemento, ou un elemento, é un... O, a galleta mariñeira, pois, o tiramán na casa, pois, é moi cómoda, pois, por exemplo, se chegan uns invitados e cara prepararon uns canapés, non? É dicir, e aparte, que é dicir, ti podes abrir o paquete, pois, que che sobra a mitad, non pasa nada, porque tes aí un mes ou máis para consumirlo sin que se altere. É dicir, é un pouco... E despois o auténtico sabor, é dicir, auténtico, é dicir, non sei as persoas que o probaste sei, ou que xa coñecedes, é dicir, é realmente de, e, o feito de cocer directamente e non haber un proceso previo de secado, de cocción e despois de secado, etc., eso permite manter as características propias do pan, coa diferencia de que non ten miga. Realmente é un pan que non ten miga, pero sigue sabendo a pan. Ese é un pouco o que nos diferencia nos do resto de categorías de... Despois aquí un pouco tamén se pode apreciar, un pouco, eu comentaba ao principio que por un lado a nivel da innovación do produto pois está no propio desarrollo do produto, do concepto da galleta mariñeira e pois está a propia extensión de líneas que fomos facendo, non? Entón, non sei, un pouco como filosofía é traballar a extensión de línea en base a sabores naturais. Entón, incorporamos, por exemplo, empezamos co que é a manteiga, e, pois, incorporamos o aceite, incorporamos a farinha de alga, etc. Non? E esa é un pouco a estrategia de ampliación de línea e, lógicamente, eso leva incorporado desarrollo de novos produtos e desarrollo, é dicir, unha parte de innovación tamén. Lóxicamente non da categoría da primeira do propio desarrollo do produto, pero sí cara manter a presencia desa innovación pois, no que é o proxecto. Non? E, así como a propia actualmente puxamos en marcha, empezamos con unha liña de producción convencional, e pues, en torno a 2007-2008 puxemos en marcha unha liña de producción ecolóxica. Ten moito que ver coa propia extensión de liña, é dicir, de ofrecer diferentes alternativas ao consumidor final, pero tamén ten que ver co que é a filosofía e co que vos vou explicar despois do que é da vega producción responsable. Bueno, o segundo aspecto que nos parece tan importante como o primeiro, aínda que a base do proxecto, lóxicamente, está é dicir, para que a da Veiga se manteña no tempo como proxecto, pois, lóxicamente, o que nos vai sustentar é o produto, non a filosofía. Pero a filosofía pode axudar tamén a facer viable o resto, non? Entón, Lugar da Veiga crease, é dicir, inicialmente crea, incluso registra o que é da Veiga producción responsable no sentido de incorporarlle tiñamos claro, é dicir, daquelas xa estaba moi extendido o que era o consumo responsable, non? É dicir, o concepto de consumo responsable a nivel de mercado. Había pois, moitos colectivos que estaban fomentando ese concepto, desde cooperativas de consumidores hasta pois, ONGs, etc. E, lógicamente, isto é no 2005. Sin embargo, daquela non se falaba da outra parte. Decir, para que haxa consumo responsable tamén que ten que haber producción responsable. Non? Entón, eso foi un pouco o que nos dou a idea para traballar este concepto. E de aí que nos parecía interesante asociálo a da Veiga xa no que é a propia marca, lóxicamente, non? O que é a producción responsable. Entón, a idea esa de producción responsable, o concepto de producción responsable, pois hoxe xa é máis normal, sobre todo un concepto que ao fin e ao cabo ven significar o mesmo que é o da responsabilidade social corporativa, non? Son conceptos moi, moi, moi similares. Non? Pasa, bueno, eu vou explicar un pouco a forma nosa de entender ese concepto, con independencia de... Entón,
ese modelo que nos entendemos diferenciador e polo que apostamos tamén, apóiase pues por un lado, no que é un modelo de producción sustentable. Eso xa se comentou aquí á mañá, e non só, é dicir, coa independencia xa da importancia que ten agora, é da importancia que vai ter no futuro, non? É dicir, este tipo de filosofía ou de proxección a nivel empresarial. Entón, nos, o modelo de producción sustentable, pois entendémolo como pois creación de valor engadido no territorio, aproveitamento dos recursos endóxenos e minimización do impacto ambiental. Despois comentos, por outro lado, estaría a responsabilidade con respecto á saúde do consumidor, por outro lado estaría a responsabilidade laboral e por outro lado a responsabilidade baixo o concepto da economía social, non? E eses catro conceptos serían os que lle darían forma ao que é da viga producción responsable ou que nos entendemos como producción responsable desde o punto de vista empresarial. E eses catro... Entón, desde o punto de vista de producción sustentable, pois hai unha serie de creación de valor engadido no territorio en que se traduce? Bueno, pois, é un proxecto implantado nunha zona rural, e, polo tanto, co ánimo de contribuir ao desarrollo dunha zona desfavorecida, por así dicirlo, e preferencia polos proveedores locais, reinversión dos excedentes, bueno, pois eso é o que permite crear valor engadido no territorio. E aproveitamento dos recursos endóxenos, pois, desde a preferencia pola utilización de materias primas locais, xunto coa preferencia por proveedores locais, e proxecto intensivo en traballo, un dos factores ou un dos recursos máis abundantes nunha zona rural, pois depende que zona rural sea, unha da costa pois, vai ter uns recursos a nivel e no interior outros, pero unha que coincide en todas é o recurso da mão de obra, non? É un recurso abundante e normalmente con excedentes. Bueno, pues, o apostar por un proxecto intensivo mado de obra, que significa? Que se está contribuindo a un modelo de producción sustentable. E, sempre que se contextualizando a ubicación do proxecto, lóxicamente. É dicir, no caso da Veiga, dado que é un dos déficits importantes que ten a zona do interior ou a zona rural. E despois a non utilización de OGMs, é dicir, de materias primas modificadas xenéticamente, non? Pois eso tamén é unha aposta. No sentido, isto podrías entender desde dous aspectos, a non utilización de transxénicos, que sería, desde o punto de vista da saúde do consumidor, que ainda que hai pois, versións contradictorias, pero parece ser que, bueno, é dicir, eso sería unha, pero non é aquí máis como modelo. Un modelo de que se apoie a nivel de, por exemplo, de producción de materia prima. Pode ser pues, trigo, forraxes, pogando, etc. Basado en transxénicos, pues, é un modelo sempre que vai ser pouco sustentado. Por qué? Porque quem controla ese modelo de producción vai ser un monopólio moi concreto de transnacional. E entón nos, como filosofía ou como aposta para un modelo de producción sustentable, pues, lógicamente, non entra ese modelo de producción, lógicamente. E despois, a minimización do impacto ambiental, pues, que sea un proxecto intensivo en traballo, pues, vai levar xa directamente a que sea un proxecto de baixo consumo energético, normalmente está asociado, normalmente. Neste caso, incentiva a utilización de transporte conxunto, por exemplo, puñamos en marcha desde o principio un incentivo aos traballadores para que utilizaran desde o desplazamento do domicilio á empresa, onde a empresa faise cargo do coste sempre que compartan o coche. Claro. Non individualmente non se faría cargo, senón pro transporte en conxunto. Entón, asume como un plus a empresa de transporte, pero sempre que se utilice. Despois hai un incentivo a implantación da propia ISO 14001 que está directamente relacionada
co impacto ambiental. Desde o punto de vista da responsabilidade con respecto á saúde do consumidor, pues, apostamos por un produto natural, sin aditivos químicos ou de sintéticos. Despois, a non utilización de produtos transxénicos, como que vos decía antes, que ten os dous aspectos, é dicir, tanto a saúde como consumidor como modelo de producción. A liña de producción ecolóxica, que é unha, independentemente de que tamén pode ser unha oportunidade de mercado, desde o punto de vista noso, nos parece fundamental que todas as empresas, polo menos, aínda que non podan centrarse exclusivamente no que é a producción ecolóxica, que se debe apostar como un modelo de... É dicir, porque está claro que é un modelo que a nivel de garantías de cara á saúde do consumidor pois é moito máis exigente. E despois está a implantación dun sistema integrado de calidade e seguridade alimentaria que desde o principio nos apostamos porque pouco importaba tamén, é dicir, que nos transmitiramos que sí que apostábamos pero o consumidor era o principal, tal. Bueno, pues eso tamén non hai que non só dicilo, senón certificado. E que mellor ca pues, a implantación do sistema pues, completo a nivel de seguridade alimentaria, ¿no? Como é a ISO 22000 da IFS, ya 9000 a nivel de xestión tamén. E isto desde o punto de vista pues, dunha gran empresa, pues, bueno, pues, igual pode parecer que é algo obvio, non? Pero non é tan obvio, é dicir, non é tan obvio porque nos chamamos a atención, nos empezamos no 2007 a certificar. E non é tan obvio no sentido de que éramos das poucas empresas de Galicia daquelas que tiñan un sistema integrado tan completo. E a nivel nacional incluso. Se chama a atención que grandes compañías que non tiveran implantado pues, parte destas. E cando falamos dunha pequena empresa como a nosa, pues aquí ou hai unha aposta por esa liña, ou senón é complicado, porque ten uns costes, non? Ten uns costes a implantación e a certificación. O pasa, bueno, que nos parecíanos a nivel estratégico que lle aportaba o proxecto, estámoslo constatando, e aparte, bueno, que formaba parte pues, tamén do que comentaba eu antes, da filosofía. É dicir, desde o punto de vista da responsabilidade laboral, pues, basicamente, o apostar por un modelo de sociedade, unha sociedade laboral, xa pues, leva implícito unha serie de por así decirlo, de melloras ou de proxeccións desde o ámbito laboral. ¿No? Por exemplo, todos os traballadores son socios. A parte de ser traballadores da empresa, son socios da sociedade. Isto que implica? Pois que os traballadores, a sociedade pois, é unha sociedade limitada, entón hai o 51% do capital social, é dicir, da toma de decisións ten que estar en manos dos traballadores. É dicir, son os traballadores os que dirixen a empresa. É dicir, pode haber socios capitalistas externos, pero nunca teñen máis do 49%, iso por lei. Entón, iso xa, bueno, é un indicativo do que é a nivel de objetivos desa sociedade. Né? Entón, a raíz de, por exemplo, unha das cosas que pasa a marcha da xornada continua, pois pues iso se cada desde un modelo tradicional, de feito é o que hai no entorno e en general, non? Desde un modelo tradicional de xestión empresarial, pois non hai moi poucas empresas con xornada continua, non? Entón, nós, bueno, en parte porque algúns dos socios viñamos da administración pública, viamos nesa unha ventaxa, pois implantámoslo, non? E nos parece que a nivel de calidad de vida é fundamental. O de traballar 8 horas, divertir, bueno, dedicar a túa vida 8 horas e dormir as 8 horas. Ese é un modelo un pouco que se está tamén actualmente poñendo ou polo menos discutindo e hoxe en día, non? Despois o feito de que
a posibilidade de cedencia temporal. Iso recóllense no, nos propios estatutos e no regulamento interno. É dicir, que unha persoa, un traballador, un socio, pode pedir unha excedencia temporal prácticamente nas mesmas condicións co que a administración pública, é dicir, con reserva de postos de trabalho. Bueno, pois pues iso é un avance. É un avance. Todo isto non é, a ver, non é porque nos seamos, por así decirlo, un, busquemos no, na posta en marcha do proxecto pois pues, o desarrollo de uns principios filosóficos. Non, non. É dicir, nos entendemos que estes aspectos, aparte de que é un novo modelo, ou de apostar por un novo modelo de xestión empresarial, pois teñen unha... é dicir, revirten no propio proxecto de forma positiva, claramente. Non? E despois os salarios, lógicamente, están as condicións mínimas do convenio, que se marca ya a todas as empresas, e nos establecemos un escalado de pluses de responsabilidade en función da responsabilidade que asume cada un, tanto no traballo como no propio proxecto. Non é mesmo unha persoa que di, bueno, pues eu quero vir traballar aquí a 8 horas e olvídome do tema, que outra persoa pues, que está disposta pues, poder ir un fin de semana unha feira a asumir outro tipo de responsabilidade. Non? Bueno, pues, ou as propias responsabilidades diferenciadas dos postos de traballo, lógicamente. E despois a participación nos beneficios empresariais como condición de socio, eso xa é inherente a sociedade, e a participación na organización do traballo, é dicir, a nivel de pues, calquera o feito de ser socio, non exclusivamente, porque podía ser socio e limitarte a discutir o que é o plan estratégico, os presupostos, etc., a nivel da Asamblea Xeral de Socios, pero realmente a propia filosofía da empresa leva a que os traballadores participen na cuestión relacionada coa organización do traballo. Non? Ya habería máis aspectos que se poderían comentar, pero hai outro que nos parece fundamental, que é decir, o feito de que nós seamos traballadores e ao mesmo tempo socios da empresa, eso fai que nós seamos primeiros en dar prioridade á seguridade no traballo, no posto de traballo, o que é a implementación de medidas de seguridade e xene no traballo. E, pois, con respecto á economía social, escollemos un modelo societario, que é unha das formas societarias vinculadas, igual que as cooperativas, vinculadas á economía social, ou dentro do que é o concepto de economía social, e ainda que é unha sociedade laboral e ten unha legislación propia e diferente ás cooperativas, nos parecíanos que as cooperativas incluían aspectos ou principios interesantes que, ainda que non se incluía a legislación de sociedades laborais, que nos parecían interesantes para incorporar ao noso proxecto. E de aí que prácticamente todo o que é os principios cooperativos que serían de obligado cumprimento nunha cooperativa, nos os incorporamos aos estatutos como de obligado cumprimento. Entón, propoñevos un exemplo. As cooperativas, a normativa cooperativa inclui o que é un fondo de reserva obligatorios, que son o fondo de dotación obligatoria para que vai máis ben encaminhada ao que é a garantir a nivel estrutural o proxecto, então que non se poden repartir, por exemplo. E despois o fondo de educación e formación. Que vai que revirte nos socios, nos propios socios e tamén no entorno. Bueno, pois non se eso supón a nivel de estatutos, pois un 5% dos beneficios obligatorios, de dotación obligatoria, non? Que quer dicir que hai un 5% que tes que dotar de forma obligatoria a eses fondos e que non son repartibles. Ou un 2,5%, 2,5% de excedentes que tes que dotar de forma obligatoria a formación. A formación non só dos socios, senón do dinamización da economía social, etc. Bueno, pois eso é o que forma parte dos que é os principios cooperativos e que a nós nos parecían interesantes. Non? E hai outro aspecto que é o da porta aberta dos socios. Sabedes que nunha sociedade laboral a entrada e a saída do socio é complexa e complicada. Non? É dicir, incluso pode ser poñer barreiras. É dicir, sempre un socio quere marchar en un determinado momento nunha sociedade limitada e se te rixes pola legislación, pois é complicado, é dicir, se a sociedade non se quere facer cargo das accións ou das participacións, pois ten que esperar a quen ya compre, ou, bueno, pois nas cooperativas hai o que chaman o principio de porta aberta, é dicir, un socio pode entrar e sair cando lle peta, non?
porque por lo que sea, tampoco ser cabreado, sino porque ya deixou de cumplir a súa función no proxecto, por lo que sea. Entón, nos incorporamos eso, porque nos parecía fundamental. Entón, imaginábamos, no caso de que un dos socios queira marchar, pode facer cando queira, non está obrigado a manterse aí, entón é fundamental para a resolución de conflitos, por exemplo. Non? E a empresa está obrigada a comprar as accións se non hai quen as compre. As participacións, perdón. E despois os términos de pago, ya son, bueno, están establecidos e todo. Pero, quer dizer, esa nos parece unha ferramenta fundamental para o que a nivel organizativo. E é tamén unha garantía para calquera persona que se fae socio que non teña reticencias ao día de mañá se quer marchar. Os principios cooperativos son cuestións dese tipo que a nos parecía interesante incorporar ao que é o modelo societario noso. E pois está outro aspecto que é o do precio xusto, que tamén é un concepto que naceu tamén xunto co concepto de consumo responsable e que hoxe ten moita repercusión, pero sobre todo no outro ámbito, non tanto no, é dicir, o precio xusto, a idea do precio xusto, ou polo menos o que se transmite é o de que o produtor reciba o precio, por así dicir, un precio digno, non? Por exemplo, entón, dentro das redes de comercialización de precio xusto, pois hai café, hai de todo tipo de produtos, sobre todo producir no países, pois, Sudamérica, é dicir, que podemos chamar non do ámbito occidental, e como filosofía, pois, está o de que os produtores reciban un precio digno por eses produtos. Entón, incluso a nivel de marketing, hoxe, bestial, a utilización que se está facendo, bueno, podes chegar a Carrefour e topar produtos de comercio xusto pola imaxe que transmite. Si, Carrefour, coopera, bueno, tal, quen di Carrefour, bien. Sin embargo, nos aí imos un pouco máis alá, é dicir, por un lado está traballar co concepto ese de non especulación a nivel de proxecto, entón, marxes, ten que haber unhas marxes empresariais, como a calquera proxecto empresarial, e razoables, pero eso que se tramita nunha relación calidad-precio xusto, é dicir, ese é o concepto, por un lado, do precio xusto. E por outro lado está o prezo, ten que ser, é dicir, un prezo suficiente para manter unhas condicións dignas dos traballadores que participan no proxecto. Un pouco importa, teñas un produto con precio baixo no mercado, porque sea a túa estrategia ou que sea, e despois as condicións de traballo a nivel dos traballadores pois, non son adecuadas. Non? Entón, nos entendemos o do precio xusto nese sentido. É dicir, de aí que nos parece tamén interesante como concepto a incorporar no que é o modelo de xestión empresarial. Non? E despois, en torno a isto, eu comentaba ao principio que había dous aspectos. Por un lado estaba o produto e por outro lado estaba o propio modelo de xestión. E vos comentaba que, desde o meu punto de vista, e se cada, pois, neste acto, o que me parecía máis interesante era o segundo e non o primeiro, ainda que o noso proxecto sí que ten o primeiro, lógicamente, importancia. E entón, o de incorporar novos modelos un modelo de xestión empresarial basado no que é a responsabilidade, desde o meu punto de vista, pois aporta unha serie de ventaxas tamén. Non é ventaxas competitivas, por así dicirlo. Entón, por un lado está o tema da intercooperación, é dicir, ese modelo sempre se vai basar tamén no concepto do que é a intercooperación entre os diferentes operadores cos que se relaciona o proxecto, é dicir, tanto proveedores como clientes finales, non? Entón, o de plantexar, pois, intentar traballar o que é as relacións comerciais con esa perspectiva de intercooperación e non a de mercado puro e duro, non? Pois eso aporta unha serie de ventaxas a proxectos que como o noso, pequenos, pois, increíbles, non? É dicir, increíbles, e para nós é onde debemos moito desarrollo.
desde da Vega, realmente onde vemos moita este nivel, lógicamente, do que vos comentei, hai cousas que están máis desarrolladas e cousas menos. Pero, por exemplo, este aspecto da intercooperación, nós llevemos un desarrollo para o noso proxecto pois, moi, moi grande. Pero, claro, hai que traballar tamén con esa perspectiva. É dicir, non é que xa aparece a intercooperación por de casualidade. Non? É dicir, e neste momento, por exemplo, como indicativo, nós estamos traballando en unha especie de acordo de colaboración, de partenariado, en Portugal. Non? E, a nivel de distribución, e con os resultados pues, moi, moi bons, non? Por exemplo. Non? E, onde, aproveitándonos dunha marca que era líder ali a nivel de produtos saudables, pues, estamos comercializando o produto. Non? E entón comercializamos da galleta mariñeira, se mantemos a nosa marca en base a un acordo de colaboración, e para nós foi un fundamental para a entrada en Portugal, por exemplo. Non? Despois, hai outro, con respecto á intercooperación, hai outro aspecto que comentaba eu antes, con respecto aos proveedores. Pois, o mismo, lógicamente, unha empresa pequena como a nosa é moi difícil conseguir ventaxas competitivas en base ao poder de negociación. Moi difícil, non? Pero, sin embargo, apoiándote na... É dicir, apoiándote non, é dicir, en base a esta filosofía de responsabilidade e de aposta polo local, é dicir, polo entorno máis próximo, pois sí que se poden conseguir e manter acordos comerciais con proveedores máis, dunha forma máis estratégica, é dicir, e dunha forma máis a largo plazo, é dicir, non é... entonces, nesa medida, pues, lógicamente, ten que haber unha reciprocidade por parte da nos, é dicir, da Veiga e do proveedor, pero que nese sentido que estamos, bueno, conseguindo resultados interesantes, non? Despois, esta aposta polo que é o concepto ou modelo de xestión de responsable, pois sempre vai aportar moitas máis posibilidades de diferenciación. Desde o punto de vista egoísta, é dicir, pois vai aportar posibilidades de diferenciación que un proxecto tradicional ou convencional non conseguiría. E despois que é moi importante, o seguinte punto, que é a barreira de entrada de grandes competidores. É dicir, a galleta mariñeira pode, é dicir, comentei vos antes que unha das características do proxecto era apostar polos recursos locales e un deles era ser intensivo en traballo. Entón, ese efeito, ademais do conxunto do concepto de xestión responsable da empresa, hai máis aspectos, pero iso é un por exemplo. É dicir, que podes estar creando barreiras de entrada a competidores grandes. Este modelo é moito máis difícil que implante unha gran empresa con unha pequena. E a nivel de... Entón, ao mesmo tempo que estás... non é... Desde o punto de vista de manter, por así dicirlo, ou de, como barreira de entrada de grandes competidores, pois a aposta nosa por un modelo intensivo en traballo, pois consideramos que é unha barreira de entrada fundamental. Non? É dicir, E despois, o que é a motivación dos traballadores, lógicamente, o que se pode chegar á conclusión de cando falaba dos aspectos laborais, isto lógicamente, tradúcese pois, nunha motivación a nivel do equipo de traballo pois, moito máis grande, nun modelo convencional de xestión de empresa, non? E a propia fidelización dos consumidores, é moito máis importante nun plantexamento deste tipo que nun plantexamento pois, tradicional ou convencional. E os recursos que genera pois, a nivel de marketing social. Un volumen de recursos a nivel de comunicación importantes tamén que permite generar este modelo e non... E desde o punto de vista noso dunha empresa pequena, pois, para nos isto tamén é fundamental. É dicir,
o do marketing social, xa que é unha ferramenta pois, que é asequible e que posicionándonos nun modelo clásico de grandes campañas de comunicación pois, sería inviable para nós, non? E, pois, para finalizar, con respecto á presencia de novas tecnologías, bueno, é o que vos comentaba ao principio, hai que contextualizar. Isto hoxe, pois, calquera, non sería un elemento diferenciador ou innovador, e, ainda que a nivel de pequena empresa, sí que, ué, non, esa é a cuestión. Hai que contextualizar o proxecto, non? Entón, por exemplo, a xestión informatizada, ainda que é básica e tal, bueno, pois, quer dizer, como perspectiva, pois, é que teña unha presencia importante, ou a factura electrónica, o sistema de intercambio electrónico de datos, e a página web onde permites aos principais clientes ter accesos á documentación que te aforrar de, pois, de enviar por correo, non sei que, porque xa teñen acceso directo aí, e o blog corporativo que tampouco non, hoxe en día, pois, é un elemento pois, diferenciador importante na medida que hai poucas, incluso grandes empresas que o teñan, non? E como ferramenta de comunicación. Non tanto ao cliente, senón ao consumidor final. É dicir, un pouco... E, basicamente, sería isto un pouco o que é o que podemos aportar así como diferenciado ou innovador desde o que é o lugar da Veiga. Non? Eu penso que aquí hai aspectos, sobre todo na segunda parte, que queda un largo recorrido nese ámbito, non? E que por aí, a nivel de pequenas empresas, temos moito, moito que ganar. Un pouco, para terminar, comentarvos, é dicir que, por un lado, o que é o proxecto, pois, está tendo así un reconhecimento pois, importante, tanto polo ámbito do produto, pois, comento aí que o sabor superior de, bueno, este ITQI, que é un concurso internacional que hai onde nos presentamos a nivel de Bruxelas e que foi reconocida a Galleta Mariñeira como un sabor superior, un dos produtos con sabor superior e o sabor del año 2010, é dicir, na edición pasado, que na categoría pois, foi o produto que quedou finalista, non? É dicir, na categoría de galleta salada ou pan de... E despois, por outro lado, o proxecto, é dicir, aquí a Confederación Empresario de Ourense que nos reconoceu como un proxecto bueno, na categoría de responsabilidade social e o que é a propia certificación do sistema integrado de calidad, non? E nada máis.